Simplificar a vida. Como se pode simplificar a vida? Non se pode. Non se pode simplificar a vida, porque, primeiro, é máis importante, o ser humano é complexo. E a sociedade é complexa. Pero xa como ser humano, esta idea de eu simplifico, eu síntollo a tanta xente que, para min, antes escoitaba a xente, é que eu simplifico. E eu sempre, desde ese dubidar de min, non? Eu quería saber como. Eu tamén quero simplificar a vida. As persoas que eu coñecín, son unhas cuantas, que utilizan este eu simplifico, son as persoas que máis complicacións lle vin. É certo. A que se refire a xente cando di que simplifican? E eu pensei moito nisto, Refírense a iso que eu chamo sociedade da evasión. Evádense. Non enfrontan. Logo teñen a sensación de que foi simple. Porque non enfrontan, evádeno, enterran todo, e di, mira, que fácil é todo. E a sociedade interésalle, eres útil para o sistema, en tanto ti simplificas, ti evádeste, logo estás máis disponible para producir e consumir. Porque, por exemplo, producir o traballo, que dixo eu, teño por aí un vídeo onde dixo é como unha religión, hai xente que xa lle sirve para evadirse da vida en xeral, non? E consumir. Consumir é unha das formas de evasión que o sistema lle interesa que teñas e que máis se usan. Reel, maratón de Netflix, o consumo de ocio, anótate, paga, suscríbete. Eu agora, que ainda o ia pensando eu hoxe, por unha cousa que quería facer, dixo, Dios mío, é que agora tens que anotar para todo, pagar para todo, ter un seguro para todo, como se foses ti, non sei, un can de raza perigosa. Vou facer aquí unha especie de comparación cun sudoku. Para que o que eu cheguei a entender que é o que fai a xente. Eu collo un sudoku e dixo, vou simplificar o sudoku. E collo, e poñolle números ao chou e di, mira, xa está. Eu enchín o sudoku nun momento, mas non o resolvín. Daquela, desde esa idea de simplificar a vida, sociedade da evasión, non enfronto nada, non resolvo nada, a xente enche a vida, mas non resolve a vida. A xente compra cousas, fai moitas actividades, vai a sitios, ten algunha afección e aí evádense. Por iso simplifican, e aí evádense. Enchen a vida, mas non resolven a vida. Simplificar a vida é só evadirte de resolver, non enfrontar a túa vida. Non enfrontar a túa vida con toda a súa complexidade. É así que o vin eu. É así que o entendín eu. Cando ti, se por exemplo dis simplifico, o primeiro que estás facendo é simplificándote ti. Ti és un ser humano complexo. Sí? É o primeiro que xa non estás enfrontando é a túa humanidade. Neste simplificar hai un punto moi grande de deshumanizarnos. Logo deshumanizamos as outras persoas. É útil para o sistema. Para o sistema é útil que ti saias aí
case como un autómata a facer unha simulación, a reproducir guións que son mandados sociais. E aí, que estou aí media trallada co Sartre, que non enfrontas, decides non enfrontar nin sequera a túa propia liberdade. E esa sociedade da evasión é unha sociedade da autoescravitude. Porque evadirte da verdade é en sí unha forma de autoescravitude emocional. Por iso eu digo, a sociedade é moi cruel. As persoas son cruéis para as outras persoas. Sí? Hai unha agresividade esa de baixo impacto ou de moi sutil. Pero se todo comeza por ti, isto tamén. A persoa, porque narcisismo cultural, mas non hai tanto psicópata, por sorte, non? A persoa que ten estas dinámicas, non, que das que falo sempre, de vínculos utilitarios e de simulación social, precisa das outras persoas, en tanto lle sirven para simular o humano. E non as ve como seres humanos. Pero tampouco se ve a si mesma como a un ser humano. Todo comeza por ti, ata deshumanizarse. E, de feito, a persoa que se move nestas dinámicas, sí? Que usa, que lleva o que sexa para evadirse, para simplificar. En certo modo, eu teño bastante certeza de que é así. Tamén se sinte obxecto, tamén se sinte produto. Toda a simulación e toda a fachada e todo o superficial non deixa de ser converterse cada persoa nun produto, para consumir. Estas cousas que se falan hoxe de persoas de alto valor, é dicir, é un produto que ten, nin sequera é mellor, nin un luxo, ten máis nicho de mercado, non? Sí? Dicir, a persoa de alto valor é esa amizade, hai máis persoas que a queiran. E isto é unha cousa moi de sociedade líquida. Quero ser esa persoa que lle guste a moitas persoas. E eu son máis de convírtete nun artigo de luxo. Sé un luxo. Sé aquela persoa que non ten un nicho de mercado moi grande, porque é máis exclusiva. E máis exclusiva non é en sí nin inaccesible, nin inalcanzable, nin... mais que non está ao alcance de calquera. Sí? De calquera. Porque, pois hai valores e hai unha moral e hai ética, sí? Que se sostén nesas cousas importantes para ti. Daquela, se é o mercado dos afectos, non sexas do xeito. Sí? A sociedade líquida, onde a validación conta moito, as persoas queren ser da morea, queren ser un produto low cost, asequible, para ter moita clientela de arredor. É feísimo falar así, pero é que cando pos o capitalismo enténdese todo. Eu creo que a idea é outra. A idea é comprender a túa complexidade e valorala, non? O que digo eu sempre, incluso as imperfeccións,
verte humana, valorar que és humana, e daquela vas valorar as outras persoas, que é o que dixo eu. O fácil é ser un ser humano. O difícil é ser un autómata á medida dun sistema que te quere así. Cando conectas ca humana, aí sí que enfrontas a túa liberdade, aí sí que te pos por diante. Sí? A persoa autómata é útil para o sistema, pero iso é difícil. E se a verdade é que son humana, mais eu me deshumanizo e entro en todas estas dinámicas, daquela vivo nunha mentira. E iso é tamén a evasión. Evádome da humana, enterro iso, igual que a evado todo, por iso simplifico, non. Simplifico meu, entérrome nunha mentira, que é todo iso que fago, para ser o que se me dixo que debo ser. E debaixo desa mentira vive a túa verdade. É unha escravitude porque eres a carceleira e eres tamén a presa, non? Eres a persoa presa, aí, encerrada, esa é a túa verdade. E eres tamén a persoa que, coa mentira, é carceleira. É duro. Isto, para min, sí que é unha revelación. E decides ser unha mentira. Decides ser iso todo, non? Que se vai ver. Que ten mercado, que... E iso non é simplificar. Como moito é simplificarte ti. E se o ser humano é complexo, e ti decides simplificarte, estás te deshumanizando. Algo así. Así o pensei eu. E se alguén lle sirve para reflexionar, pois cabeza temos todos e cerebro tamén.